Vim para Panxón con 14 anos. Morreu meu pai afogado e viñemos para o colegio de huérfanos. Entonces foi cando conocí Panxón. E aquí, pois, votamos todo o tempo, moito tempo aquí en Panxón. Vostede como se chama? María Emilia. María Emilia. Que é a aboa de? Son a abuela de Alba Giraldes. Que está no noso colexio. Que está no colegio Panxón, agora. Bueno. Bueno, Panxón era moito máis pequeno, quizá máis bonito do que é hoxe, había moito campo, moitas viñas, traballábanse viñas, campo, bueno, vivíase moito do campo, había xente que traballaba campos para isto, para millo, de millo, e despois tamén se moía para facer pan de millo, comíase moito pan de millo, non había tanto vicio como hai agora, e tantas cousas como hai agora. E bueno, entonces a min contoume miña sogra, que xa morreu, a pobre, que en Panxón que había unha muiñeira que moía, bueno, que iba a moer o millo. Bos días. Bos días. Que tal a festa de onte? Ben, por qué? Xa sabes. Mira, aí ven Pepa. Bos días, rapaz. Bos días, Pepa. Boa. Como madrugaxe todo? Que vas? A moer o millo? Sí, fillo, teño que ir a moer. Que se me acumula traballo marzo. Veña, hasta logo. Te moias. Moito, que pasedes ben, Veña, hasta logo. Esta bella ven a moer o millo todos os días do ano. Sí, tes razón. A miña familia coñecea como a muiñeiro de Bouzabella. Non ten máis que 50 anos e está todos os días moendo. Que chulada! Ai, estes mozos de hoxe en día. Non traballan, non ten preocupacións. Aí a falar, eu a moer o que me queda de día, mima. Entonces, seguía o muiño, seguía moendo. Entonces, os de Panxón un día dixeron: que pasa aquí? Porque esta muller que era a que moía morreu e o muiño sigue moendo. Entonces, escondéronse e foron a mirar a ver o que pasaba. Entonces miraron un espantallo escondido a moer e miraron que era a muller que moía o millo, que xa estaba morta. Entonces ainda seguía moendo, viña e seguía moendo. Entón, se metes o papel, Non escutas a nada? Un ruido. Sí, que raro. Quen será? A min que é a muller de Bouzabella. Estás tolo. Se xa morreu. E que? Igual está reencarnada. En que? En ti? Ese é o seu espírito. A ver. Fose por mí, que moería a mí. Se os rapaces de hoxe en día non fan nada, e eu aquí todo o día traballando. Despois
como volvía, xa non había millo, nin había nada, que isto despois empezaron a facer chalés e a facer cousas e xa non había onde coller millo. Entonces a muller desapareceu e xa non volveu a vir ao muiño.